Desta estación de bombeo situada no lugar de Xuño a carón do río Sieira é de onde o Concello de Ribeira fai a captación de auga para o abastecemento do seu municipio. Aproximadamente uns 2.500 metros cúbicos de auga ao ano. Levo facendo dende hai máis de 50 anos. Hai varias semanas o BNG enterouse a través do Boletín Oficial da provincia de que o Executivo ribeirense pretendía facer ante Augas de Galicia unha regularización da dita concesión. Un momento que os nacionalistas pretenden aproveitar para recuperar esta captación e así dar resposta ás necesidades dos veciños das tres parroquias situadas máis ao sur do municipio, con carencias importantes neste servizo básico, principalmente na época estival. A concesión data do ano 68, xa queremos que é hora de que remate para que as parroquias de aquí do sur do Concello de Porto do Son, como Camaño, Xuño e San Pedro, pois dispoñan dunha traída municipal e así non ter os problemas de auga que teñen nos últimos anos. Cando Ribeira saca 2.500 metros cúbicos de agua deste río anuais, o Concello do Son non pode sacar ni siquiera un litro porque é un impedimento por contrato da concesión. Eso é algo que realmente nos deixamos claro na alegación, cando menos, como mal menor, que poidamos catar os dous concellos deste río, non? Ribeira tería que reducir o seu nivel de captación, sobre todo na época estival, no verán, posto que baixa o caudal do río, aumenta o nivel de consumo, creemos que hai que facer un acordo para que isto remate. Para os nacionalistas, Ribeira dispón de outras alternativas para o abastecemento de auga do seu municipio, entre elas a traída de auga procedente do río Ulla. A situación, segundo eles, vese ademais agravada porque a escasos metros do lugar de captación, en un caudal moitas veces moi reducido, verte as súas augas a edar de Xuño. Os nacionalistas acusan tamén ao goberno municipal de mirar para outro lado e non informar aos veciños de Xuño, Camaño e San Pedro de Muro das intencións do concello veciño.